Vai checar o pelo, Dorna. Xa podes ir soltando que sabes se non queres volver ao caldeiro. Eu non fixen nada. Sí, claro, sí. Só axudaches a secuestrar unha moza. Que dis? Eu non tive nada que ver con ese asunto. Sabemos que traballou cun sospeitoso neste caso. Un delincuente chamado do Campo. Iso foi hai moito tempo. Onde vai que non o vexo? Cando foi a última vez que falaches con el? Haberá un mes, 2 como moito. Proba outra vez, anda. A ver se me entes mellor. Está ben. Vino hai un par de días no Rei de Bastos. Un garito de mala morte nas aforas. Se cadra ten nesa zona o centro de operacións. Comprobarei, non? Falaron de algo en concreto? Díxome que recibira un encargo moi gordo e que precisaba axuda para facelo. Axuda para qué? El non era experto en levantes. Fala de secuestros. Por iso contactou con Rivas. Advertínlle que ese tipo estaba tolo, pero non me fixo caso. Iso foi o último que souben del. E quen era o cliente de Do Campo? O que encargou o secuestro. Quen era? Non mo chegou a dicir. Seguro. Estou dicindo a verdade, non sei máis.